Despois de 2 anos, Ribeira estrea festivo local o vindeiro 12 de setembro para desfrutar do Día Grande da Vila e con el mañá chegan unhas renovadas festas de Santa Uxía. Que logo de 2 anos sin ser día festivo, como festivo local, digamos, pois volve a ter ese realce que tanto creemos que necesita a Ribeira, esa ensalce a patrona. 4 días de festexos nos que haberá actividades para todos os públicos, e nos que sen dúbida haberá unha gran protagonista, a actuación mañá mércores da Orquestra Panorama. Con esa víspera do festivo que teremos aquí pois a unha orquesta como é a Panorama, unha orquesta punteira en Galicia, que queremos que ademais pois move xente de todas as idades, mocidades, xente maior, polo que queremos que as rúas estén cheas, que a xente saia, que o celebre, que disfrute. O xoves terá lugar a tradicional procesión na honra da Virxe de Santa Uxía, polo que dende o Executivo quixeron animar a xente a participar nela. Dicir que, animo en primeiro lugar a toda a veciñanza a participar, a facer pobo, a facer parroquia, a que se animen pois a acompañar na procesión e na misa a Santa Uxía. As festas rematarán o domingo, día no que verá contacontos e un espectáculo teatral infantil para os máis pequenos.